Se ben é certo que o problema da falla de persoal é extensible a outros centros sanitarios, non só desta comarca, senón de toda Galicia. O problema que se vive en Ribeira é especialmente significativo. A plataforma denuncia que o Sergas non cubre todas as ausencias do persoal, algunha delas que se alonga dende hai máis dun ano. O Centro de Saúde de Ribeira parte de un hándicap, que xa ten en estes momentos dúas plazas de médico, unha de mañán e outra de tarde, que son ausencias que levan máis dun ano que están sin cubrir. Se ti entras con dúas ausencias sin cubrir en principio no verán, despois non cubres as vacacións e despois as incidencias, porque a xente enferma, a xente ten situacións familiares que necesita pedir os días, pois se agrava, polo que no Centro de Saúde de Ribeira é como estando de forma normal mal, de repente hai picos en que se está moi mal, non? Con esta recollida de sinaturas, a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública da Barbanza quere denunciar o progresivo desmantelamento do servizo de atención primaria no municipio. A merma do persoal deste centro sanitario vai en prexuízo da propia calidade que se lle presta aos usuarios. Ao longo de toda a mañá foron moitas as persoas que acudiron a asinar. Algunha delas incluso se achegou a propósito dende a súa casa ou lugar de traballo, demostrando así o seu descontento coa situación sanitaria actual no municipio. Si, a verdade é que o que nos xa cando eu cheguei que empecé coa mesa xa tiña xente esperando a que montara a mesa para recoller sinaturas e que é verdade que hai probablemente é a primeira vez que topamos que a xente ven exprofeso para eso, o sea, non é que a xente que entra no centro de saúde firma, esa tamén, pero hai moita xente que xa ven a pé feito para asinar, porque o veu nas redes sociales e quere plasmar o seu malestar con este tema.